Bueno, primeiro de nada, outro día o equipo acadou un empate. Como está o vestiario despois, bueno, tamén da esa lesión de Mónica importante para... Sí, bueno, a ver, ahora mesmo estamos nunha fase de adaptarnos a xogar sin Mónica, entonces pues, estamos costando un pouco adaptarnos a estar sin ela. Bueno, por desgracia tivemos outra lesión importante o domingo, que Laura rompeu o dedo dun pé. Entonces, pues bueno, esperamos que pronto se acabe esta mala racha de lesións importantes e podamos volver a sentarnos todos. Falas desa racha de lesións, xa van varios partidos nos que van caendo unha xogadora, outra, tamén outro día Aida que sufriu un golpe e non puido despois adestrar co conxunto da selección galega. Parece que hai un poquinho de mala sorte nese aspecto. Sí, a ver, dando un pouco como ano pasado, é dicir, aparte que son todas lesións por golpes, o sea, non son lesións musculares, non son lesións por golpes, entón iso é unha cousa que é o azar o que intervene neste tipo de lesións. Entón, bueno, é unha cousa que hai que lidiar con ela e, bueno, intentar minimizar daños e pouco máis. E outro día convocada a 6 das rapazas do equipo, que a selección galega, imagino que tamén un dato importante por esa xuventude que vai tendo o equipo. Sí, a ver, é moi importante para elas porque estaban moi ilusionadas para ir, pero, bueno, eu xa lles comentei un pouco tamén como funcionan as demás seleccións gallegas, o sea, que non se fagan moitas ilusións porque realmente é moi complicado que alguén de Ourense vai á selección, porque os seleccionadores son de Vigo e xa teñen máis ou menos feita a súa idea de quen van a facer a convocatoria final, pero bueno, é unha cousa que desvaleu de experiencia, van ali, adestran con outras rapazas e para eles sempre é positivo. Este fin de semana visita Ourense o Orzán, un dos conxuntos punteiros, un rival complicado a priori. Sí, un rival que empezou mal a liga, pero dos que eu espero que vai acabar na parte alta da tabla, porque, bueno, foi un equipo que entre comillas desapareceu o ano pasado cando apareceu o Deportivo da Coruña, foi un equipo que lle deixou a súa plaza, empezaron en segunda autonómica con baixo nome de Ural e están a recuperar o nome de Orzán. Entonces, bueno, o de Arestador está un rapaz de aquí de Ourense que estaba pasando no Deportivo B, no filial, levou algunha rapaza por ali do Deportivo B, máis algunha rapaza de Coruña que ten ali, e, bueno, por lo que sea, pues non empezaron ben a temporada, entón están un poquinho abaixo, pero a posición é ficticia. Este fin de semana, cambio de campo, xogades en Velle ás 12 da mañá, para tamén, porque, bueno, coincidindo co primeiro equipo, sí. Imagino que tamén esperaredes unha alta afluencia, ou ser un partido na matinal do domingo, no que non hai outros escontros. Sí, esperamos que un pouco o que está respondendo a afición estes dous partidos nos Remedios, pois que nos acompañe en Velle. Outro día, a ver, empatamos, pero, bueno, creo que foi un partido bonito de ver para o espectador, non para mí como adestrador, que non me gustou moito a ruleta rusa que foi o partido, pero para o espectador foi un partido bonito de ver. De feito, a xente dicía que lle gusta moito o partido, non? Porque foron dous equipos que cada un cas súas armas fomos ao ataque, entón, por eso, esperamos que a afición se siga enganchando e que nos acompañe tamén en Bello domingo. Falabas dese partido no que o equipo iba gañando 2-0 e parece que despois o rival, o Mos, veuse tamén arriba, sí. Acabou remontando unha renta de 2 goles, que sempre é difícil, pero que ao final... Sí, a ver, un poquinho foi que, a ver, Laura o pé tiña roto na primeira parte, do minuto 20, Dana estivo toda a semana cunha gripe estomacal, estuvo de volante xogado o partido e non estaba en condicións de aguantar moito máis. E cando a Dana se veu abaixo, pois coincidiu que Aida tamén, según saliu, levou un golpe na fascia do pé, non deu aguantado e estaban prácticamente con 2 xogadoras menos, unido ao calor que facía, e aquelas, pois a verdade que adiante tiñen 2 xogadoras moi boas e corrían moito, pois pillámonos en 2 contras, que pudo ser algún gol máis ao final, que tamén tuveron outra contra, e pagamos un pouco o tema ese. Estou convencido de que se non tuveramos ese hándicap físico, o partido non se nos escapaba, pero condicionou bastante o partido eso. E agora chega un novo preparador físico tamén para a parcela do equipo femenino. Imagino que unha parte importante é unha cousa das que faltaba no corpo técnico. Sí, a ver, porque crees que non a baixa de Jacobo, que non estaba, para min estar só nos adestramentos, e non é o mesmo, porque non podes facer grupos separados, non das controlado todo o adestramento. Este rapaz, pois, un licenciado en INEF, que ven con moitas ganas, aparte tamén ele foi porteiro, adestrei no Deportivo Ourense, e pode estar tamén as porteiros, vai ser un fichaje que vai dar moitas posibilidades.